Que tal, señoras e señores? Son case as 6:30 da tarde. Chegou o momento da cociña en directo na Televisión de Galicia. Chegou o momento do A Voltas co Prato. Grazas por estar aí todas as tardes cociñando con nós. A nós é algo que nos encanta. Xa sabedes que as receitas é cousa vosa da xente que está na casa, que envía cantidades inxentes de receitas todos os días, todas as semanas ao noso Instagram @avoltascoprato. Pero os cociñeiros... Ai, como veñen hoxe. Os cociñeiros xa os poñemos nós. Que pasen, por favor, Xulio e Begoña. Un aplauso para eles. Digo que xe veredes como veñen hoxe porque Begoña leva todo o día moi pasada de voltas. Non sei que lle pasa, pero ven moi pasada de voltas. De todo, pasoume de todo. Se yo empezo a contar, non termino. Eu voulle contar algo á xente da casa, vale? Que? Rompeu a dirección do coche. Sí, sí. Ou non? Sí, de conducir así. De conducir... No. Sí, bueno, foi... Que crees, que foi un meigallo? Sí, sí, foi todo meigallo. Ah, sí, crees que sí? Todo. Ui, pois aquí, atención, que dos meigallos non é... Teño que ir botarme auga ou algo así. Vai ver como está Xulio, o noso queridísimo Xulio. Despois da derrota de onte. Eu, igual que se ganara. Como se ganaras, non? Eu ando contento igual, son inconsciente. Bueno, imos ver que é o que cociñamos hoxe, señoras e señores. Imos ver que é o que nos trae José Manuel de Silleda. Chámome José Manuel, veño de Silleda e vou abordar a miña receita de carne richada. Primeiro poño as patacas nun caso con auga e sal, tipo cachelos. A carne botámola nunha tixola en dados, aceite quente, o allo e máis a cebola picada en juliana. Vais remexendo e deixase hasta que este dourada. E añádolle o pimentón doce e o picante e máis o viño blanco do Ribeiro. Volvo a poñer ao lume 2-3 minutos e está listo. Espero que vos salga ben. Vai salir maravillosamente ben. Bueno, carne richada. Sí. Carne richada. En donde non se fai? En donde non se fai? Eu creo que en toda Galicia se fai. Quer decir, en todos os sitios. En todos os sitios, Non hai sí. un sitio non que non se faga carne richada. Eu penso que non. Como diría moitas veces Xulio, como nos gusta... Como nos gusta a carne richada en Galicia. Verdad, encántanos. Tenreira galega, calidad. Con que se fai a ver a carne richada? Con que parte? Bueno, depende. Hai quen utiliza a falda, hai quen utiliza a folla blanda. En este caso, imos utilizar os dous, penso que croca. Sí, parece que sí, parece que sí. Sí. E ti que vas facer, Begoña? Pois eu vou facer carne richada, claro. Gracias, Galo. Non o sabía, eh? Sí, voulle dar unha pequena voltiña aí, vou a facer un acompañamento un pouco diferente, pero bueno, o sabor que ten esta ternera, por xa tampouco lle fai falta facerlle moito, non? Moi ben, non, xa, o produto sempre O produto é bo. Xulio, Pois eu vou mallar a de José Manuel, vale facer igual? tal cual. Que é como se fai na porque, nosa zona. Claro, porque como é de Silleda, Claro. conoces ou algo? Coñezo, sí, claro. Sí? Sí. Coñeces a José Manuel? Pero non trouxen eu. Non trouxeches ti? Non. Pero coñeces. Coñezo. Entón xa lle enviaches como quen di, pois unha mensaxe á casa. Non, non lle mandei nada. Non, eu son honesto con isto. Vale, pois veña, a cociñar. Ala. Veño con todo. Veña, ala, tío, teu, Begoña, vou contigo. Veña. Begoña, veña. Carne richada. Como se fai unha boa carne richada? O sea, porque a nós gustanos moito ir aos sitios e pedir carne richada, pero eu nunca a fixen na casa. Mira, hai xente Que raro. Hai xente que a compra. Como me fagas comer lentejas, vamos apañados. Escoita. Que tal que divertidas miñas lentellas? Non quero probar. Que toparon e saíron por todos os lados? Pois pode ser, pero estaban boísimas, que o sepas. As que quedaron. As que quedaron. Doy a lechada ao azulejo con él. Por Vale, nada, venga. mira, vamos alá. Como se fai? Mira, o primeiro vamos a usar un aceite de oliva, Ajá. vale? Vamos a botar... A min o bicorollo este non me gusta. Va, a mí non me gusta. Va, para dentro todo. O dosificador, va. O dosificador, Pa Xulio. eso non fai Pa Xulio, o dosificador. No. Pon ensalada, sí, pero para guisar. Vale, Non fai perfecto. falta. Entón, o primeiro é guisala, non? Sí, vamos a primeiro a poñer isto a lume medio, Vale. para que vaya collendo temperatura, mientras... Doulle eu 6, 7, canto queres? Dalle 7. 7, perfecto. E agora machacamos así os allos un pouquiño e vamos a picar. Ajá. Vale, por certo, a xente que está na casa que sempre dicimos, chamádenos, por favor, Claro. chamade o a Sí. voltas co prato. Sabedes que todos os días estamos recibindo as vosas receitas 664-483-419. Hai moitísimos estilos, moitísimas clases de carne richada, así que chamade, contádenos como facedes vos e, por suposto, imos repartir cartiños. 50 euros dunha vez, 50 doutro todas as tardes no voltas co prato, mentre pica a nosa queridísima Mima. Picaches a cebola no tempo no que eu lle dicía á xente que ten que chamar. Só le piquei media. Bueno. Podía picar máis, Pero ben Eu picada. piquei na toda. Claro, mira. Pero ben picada. Mira como se pican. Outros dicen, eu piquei na toda. Que eu fun á escola para que me enseñaran. A picar. Sí,
Mira tú, Pero quero dicir, terá a súa ciencia, como a todo. Claro, Picar mira. unha cebola. Picar unha cebola. A ver, eu, Claro. por exemplo, esta pico é así, de canto. Sí. Porque me gusta... Eu teño unha teoría, vale? A cebola, depende como a picas, sabe dunha maneira ou doutra. En serio? Sí, en serio. Entonces, colle máis textura, menos textura, depende por donde, como a vayas a cociñando, pois vai collendo tamén outros sabores. Esta vai así, en xuliana, pero en vez de picala de canto, Vale. ves? Pico así, Vale, deste lado. Vale. Mi má, pois estou alucinando, Pois neste cachiño de carne que teño aquí, que debe ser máis ou menos medio kilo, ben ves? Mira que carne máis boa, Bo medio kilo, Bo medio kilo, sí. Bo medio kilo, todo hai que decirlo, Pois vamos botarlle 2 cebolas. Vale. Aí temos o allo. Aí. Vale. E vamos ir prendendo ese aceite que me fai falta. É un aceite que tiña é reusado. Este vale? aceite é reutilizado, non? Sí. Polo que De dices. fritir outras patacas. Vale. O sea, un aceite que o mítico, non? Pero por non tiralo non Home, se tira. claro, para que vas a Pode tirar? reutilizar, Eso claro. sempre se pode usar. Claro. Outra vez. Moita cebola, No, moita cebola é pouco, nunca é moita. Está ben. Nunca é moita Nunca cebola, é moita. pa Begoña. E ora mira que carne. Eu o que fago Vale, é e a facer carne unha como se- limpieza. Aí está, como se corta? Vamos a facer así unha pequena limpieza. E vamos a cortar así. Vale. Vale. Sempre en contrafibra, así, ves? En Como queda. contrafibra. Ves? Como queda, mira. Eso que quere E ahora decir, vamos en meter así. contrafibra? Pois mira, a fibra ten así e nos metemoslle o coitelo así. Vale. Vale. Para que nos quede máis blandiña. Mira, a carne richada depende do sitio, pois a mellor Xulio corte a máis Máis gorda, máis máis gorda, fina. máis fina. Sí, iso depende do sitio e da casa. Tamén. É como os chourizos. O sea, hai da carne rechada Claro. tamén hai receitas como a dos chouridos que dependen Sí, da casa. depende da bótaselle casa. máis Sí, o orégano, picante, menos máis orégano. orégano, Todo. claro. Picante, menos picante. Mano, pois mira, xa que me dixeches isto da carne, vou ver como a corta Xulio. Moi ben. Vale. A ver, Xulio, ti como corta a Pois, carne? polo que vexo igual que Begoña. Mira, Bueno, eu xa pois mira, cortei. tan distintos non erades. No, é que a richada ao final, o corte é sempre parecido. Cambia Sí. despois a elaboración. É como un corte de tacos, non? De carne. Eso é. Son os dados máis ou menos grandes, como depende como che gusten, e nada máis. Pasa que Begoña vexo que está pochando xa a verdura. Sí. Eu vou botar toda a vez, en cru e desde o aceite frío. Como ves, ainda non prendín a cociña, prendín esta parte aquí para Por facer uns qué? tacheriños. Porque é a maneira que se facía nunha taberna de Cortegada. Hai un montón de anos. Atención. Que Atención. facía unha señora que xa morreu, que se chama Matilde, é a receta de Matilde. A receita de Matilde de fai cantos anos? Pois non sei, pero era, que fará- era a típica señora que foi maior sempre. O sea, ti xa recordas, claro, ti xa No, recordas eu non maior recordo, sendo eu neno. non recordo, Ah, xa non a recordas? Pero meu pai, a xeración de meu pai, xa a recordaba sempre maior. Entón, xente esa que é a temporal, que non sabes os anos que ten. Escoita, ti crees que o noso convidado coñecería a Matilde? Pois, se na coñecía, seguro que vou falar dela. O escoitou falar dela? Seguro. Bueno, pues ímolo chamar, que pase, por favor, José Manuel de Silleda, un aplauso por él. Don José Manuel, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Chao, bien. Bienvenido. Arrímate para aquí, para adiante. José Manuel, Hola. de Silleda, creo que eres da casa Colmeiro de Arriba, pode ser? Da baixo. Da baixo. Ui, casi, Dixencho dúas veces. Escoita, mira que mo dixeron, pero eu incido no error. Bueno, mira, aquí teño uns cachelos, que simple ten auga, sale un poquinho de aceite, e aí por outro lado vou facer a receta de Matilde, de Cortegada. Sí. Entón, eu parto de aceite en frío, como me explicaron como facía ela. Espera, dixo, sí. Sí, O sea, sabes. coñeces a Matilde? Ou coñeciche? Conocina, sí. Coñeceche a Matilde? Si era moi cativo, ya la xa unha señora moi maior. Esa señora naceu no siglo siglo pasado? no 19. No, 19, que dis, claro. Sí, sí, sí. Claro. O sea, de 1800 largos. Sí, Sí, sí. sí. Mima, o sea, que estamos facendo unha receita que ao mellor ten 150 anos. Sí, pues, Posiblemente, sí. Bueno, está increíble, Gardade este programa, señoras e señores da casa, gardade este programa, porque a receita ten máis de 150 anos, Non é tontería. Bueno, Dalle, Xulio. cebola en xuliana, Vale. o allo picadiño, entón, Todo en frío. todo en frío, botamos todo aí, Vale. xola, todo en cru. Todo. A carne, o allo, Que eu, o a primeira aceite que me frío. dixeron, non creía, porque a cebola. isto vai ser unha pastramada, pero non, queda Queda bo. maravilla. E agora, Ten pinta de. lume, Te pinta deso. e agora lume a No, tope, que, bueno, que a según miña se vai- receta vai así tamén. Ah, según se vai cociñando, vai se remexendo. Vale, vai vale, soltar auga, entón é que se evapore toda a auga e cando vai estar. Ten que richar un pouco, por eso é o nome de carne richada. Vale, non vai ser unha carne guisada, nin unha carne frita.
para a xente da casa, richar é que triscas nela, non? Claro, sí. Ten que estar un pouco ao dente. Claro, un pouco ao dente, non? Non este Eso é o dura que de todo, significa. que non este dura de todo, pero que richi. Que riche. Iso é o que significa carne richada, que ao mellor moita xente non o sabía. Pedila así, sabe o que é, pero non sabe por qué. É que senón, ao final, sería unha carne frita. Sería unha... Exactamente, sería unha carne frita. Pois carne rechada, que é moi habitual en toda Galicia, pero na vosa zona en particular. Sí, sobre todo no Concello do Lado, en Forcarei, que lle fan unha festa, que é a festa da richada, que Póntese pa diante un pouco. faña o primeiro do domingo de diciembre, que é o que é. O sea que estamos aí ás portas, non? Sí. Das festas da carne rechada. Que maravilla. Bueno, pues entón, mira, simplemente ahora imos remexendo e ahora deixámoslo un pouquiño co lume a tope para que empece a soltar jugo e a dobrar. É que se vai facendo. Eso é. Perfecto, pois Xulio anda a voltas coa súa receita antiga de Matilde, 150 anos. Vamos ver a Begoña, José Manuel. Ponte aquí diante, aí diante con ela. Aí. Pois nada, eu teño aquí a carne. Primeiro dourei un pouquiño a cebola e o allo, paseinos así un pouquiño, e por botei a carne. Sal e pimenta. Agora, cando este así un pouquiño pasada, voulle botar un pouquiño de coñac e un pouquiño de viño. E xa deixo asentar aí nese guiso. Aí. Vale. A ver, mira. espera, podes cheirar algo? Podes cheirar, José Manuel, claro. queres cheirar, a ver. No, iso xa... Cuidado, cheira ben, Sí. Sí. No, ten unha pintaza tamén. Verdad. Home, escolliches boa receita para traer, Si traes outra cousa, pero carne rechada, sabes que vai salir daqui ben mantido. Aí vai. Non, iso era a idea. Bueno, Pois ahora, botei un pouco de coñac, Sí. e agora voulle botar un pouquiño de viño, e agora tempo. Deixámosle que cociñe un ratito. agora que se faga. É unha versión diferente. Que se a túa. faga. Sí. É distinta. Sí. Bueno, pero ti tes que mirar a ver cal che gusta. No, Claro. o sabor non que tamén hai que innovar. Claro, hai que innovar. Exacto. Veixo que Begoña anda aí relando pataca. Sí. Non sei moi ben por qué. Mira, Para qué? mira o que trouxen hoxe. Son dous coadores, non? Sí, Unidos. dous unidos. Vou facer un nido de patatas. Con dous unidos vas facer un nido. Xa verás. Qué bueno, Escuchas tú Callota. o chiste. Joder. A ver. Mira. Sí. Que se pode facer tamén con dous Coladores coladores, normales, sí. dos coladores normales. Eso Vale, un máis pequeno e outro máis grande. Isto é para darlle unha innovación. Unha innovación o total. platiño. Un vai ser Claro. tradicional Sí, sí. e outro máis... Dalle aí, que quero ver eso eu. Mira, A ver que moi faz. fácil. Metemos aquí a patata, Ajá, así, colocámola, Vai como un mulo. claro. así. E agora cerrámolo. E xa teño o aceite aquí que puxen antes a quentar. Ese aceite reusado. Escoita, Xulio, que é? Como que... Do 82, eso, Como... Do 82, di, do 82. Foi falar. Foi igual que ti. No, tú eres de Marbé, eres do 70 e algo. Claro, digo eu. O aceite que reutilizaste de outras patacas e che fai unha forma como de... Ahora faiche unha forma como de nido, que é onde De- vamos... de cunca, onde- claro, de niño. onde vamos poñer a nosa carne. Xa verás, queda super bonito. Moi ben. Podemos usar tamén para outras cousas, Sí, é moi boa idea. Vos queres meterlle un huevo? Tamén. Xa che queda ben. O que queiras. Claro. Un huevo frito aí. Bueno, José Manuel, cal das dúas che pinta mellor? A ver, cal diste que vai mellor máis encaminhado? As dúas as vexo moi ben. Non te atreves, non, de momento? No... Oi, Hai que probar Hai para que saber. probar. Hai que probar para saber. Bueno, pois vouche pedir que vayas á zona de sufridores, que te sentes ali e vémonos nun cachiño, vale? Vale. Un aplauso para José Manuel de Silleda, que está hoxe connosco. No voltas co prato a Televisión de Galicia. Que grande, José Manuel. Chamada telefónica, hai alguén na casa que quere falar con nós. Hola, Dulcina, que tal? Boa tarde. Hola, buenas tardes. Es de Sotelo, non? Sí, De de Soutelo. Soutelo do Monte. De Soutelo de Montes. Bueno, que tal? Como estás? Pues moi ben, aquí sentada no sofá esperando que me preguntedes algo. Ves? Que ben vives, sentada no sofá aí. Ai, moi ben, porque xa estou jubilada, que xa traballei moito tamén na cociña, meu fillo. Ai, traballaches na cociña ti? Sí, tuve un restaurante 30 anos. Bueno, que me dis? Como non? Pois tens que vir un día, entón xa non tens nada que contar, tens que vir un día aquí ao programa. Claro. Bueno, pois a ver, o que pasa é que igual non teño tempo, porque... Pero se estás jubilada, estás sentada no sofá, como que non tens tempo? Sí, agora mismo sí. Bueno, mira, vouche mostrar unha cousa. Mira a carne que ten aquí Xulio e dime que che parece, porque a verdade é que o aspecto é maravilloso. A ver, Xulio, vamos mostrar a carne un pouquinho. Mira. Que dis, Dulcina? A ver, non a vexo. Como que non a ahora sí. ves? Dala que ver. Ahora vexo. Ah. Ahora
vexo ben. Home, o aspecto teno moi bo, o sabor non o sei que non a provei, desde aquí non me cheira nada. Pois tens que vir un día, entendes, para probala. Bueno, bueno. A ver, contame, queres máis así da richada estilo Xulio ou estilo Begoña, que o está facendo paso a paso? Home, eu a verdade que me gusta dos dous, pero eu facíacha, de principio facía como está facendo Julio. Ah, ves? Claro Ves? que... A de Matilde. Pero non quero decir que non este mellor a de... No. Bueno, Dulcina. Sí. Bueno, Dulcina, falaches e falaches ben. Bueno. Vale. Pois mellor. Mándoche un bico enormísimo. Vente un día por aquí, Bueno, vale? Igualmente. Veña. Chao, un bico para ti e Hala. para Soutelo de Montes. Que maravilla. Moitas gracias, moitas Adiós, gracias. adiós. Está chovendo moitísimo aquí hoxe. Gracias polo parte do tempo, Dulcina. Gracias polo parte. Adiós. Un bico, chao. Ai, todo ben, Xulio? Todo ben, sí. Begoña, como vas? Todo ben. Todo maravilloso. Vou. Hala, que chulo. Vai quedar chula. moi chulo eso, eh? Espera, vamos a mostrar, a ver se yo podemos mostrar un pouquiño a cámara. A ver. Mira, por esta de aquí, este de aí. Mira, fixádevos, eh? Fritir patacas nun coador. A quen se lle conte, de verdade, a quen se lle conte o que facemos neste programa, estupendo. Mentras tanto, vamos a contar 4 cousiñas en Galicia, Muy vale? ben. Ai, porque para facer unha boa carne richada, que precisamos? Produtos de primeira calidade. Pero como isto é Galicia, eso non debería ser un problema. Vos ide ao vosso mercado de confianza e deixadevos asesorar. Esta receita case sempre se fai con croca, pero tamén admite outros cortes de tenreira. Ollo, que a carne é fundamental, pero tamén precisamos boas cebolas, mellores allos e un pemento moído que lle chegue ese toque especial. Por certo, a que cociñan en Forcarei, que estábamos falando, ten moitísima sona e mesmo lle celebran unha importante festa na primeira fin de semana de decembro, creo que o día 1, parece. Levan máis de 25 anos. Ali vai con pataca cocida, pero hai outras alternativas excelentes. Será por receitas de carne rechada. Hoxe, Xulio cociña unha con máis de 150 anos de historia. E Begoña está inventando, pois, novos camiños, parece. Veremos como se resolve o asunto, o resultado da volta co prato dentro dos minutiños. Sí que queden aquí connosco. Begoña, como vamos? É que vou, mira, sacando xa. Tempo televisivo. Sí. Tempo televisivo. Mira, fixa... Espera, hai que mostrarllos á xente. Mira. bonitos, eh? Niños de pataca fritidos, fixadevos. Aí poderías ter, vamos. E podes meter o que queiras. O que queires. Que pasada, Mira. Isto é algo diferente para o Nadal. Sí. Isto podelo ter feito, falo por a mañá. E á tarde, cando che veñan os comensales, rellénalo de algo. Pois mira, ao mellor facemos unha ensaladilla quente, cosas Que así. guai. Como mola. Aí vai outra. Como mola. Bueno, pois mira, pregunta de concurso. Eu creo que podemos repartir cartos. Que che parece? Veña, feito. Vale. Cal dos dous cociñeiros fai niños coas patacas? Begoña. Estás segura de que... Segurísima. Estás segura de que és ti? Sí. Estás segura? Digo porque hoxe ves un pouco alterada. Ao mellor... No, estou ben xa. Ao mellor pensas que eres outra persoa. Era No. como faltaba. Cal dos dous cociñeiros ou quen fai niños de pataca? Chamade o a voltas co prato que hoxe repartimos cartiños. 50 euros, vale? Que foi eso? E a carne, mira, Mima. xa a teño lista. Mima. E agora teño o forno, Ajá. teño prendido xa. Sí. Daquela maneira, sí. Vou, E que vas facer? Vas Vou- montar as pelotas esas? mira, a miña proposta é esta, mira, vou che enseñar. A cabeza Espera, eso tense que ver, claro. Mira. Bota aí para diante. Aí, A carne richada, aí. mira, O sea, como a niño de pinta, pataca, fixadevos na casa. Niño de pataca a carne richada e a carne rechada está lle metendo dentro. dentro. Isto triunfa. Home, claro. Sabes? Como non vai triunfar? Triunfa, xa a carne richada vai che Mira, triunfar, e fixade. así, ainda máis. Si está Xulio flipando aquí, Estou asixando. No, estás flipando, de verdad. Hai que ser sincero. Bueno, Xulio. Quere que lle dé a prova? Estou flipando, Begoña. Está flipando. Esto día da Mira, fe... e agora, vamos lle botar. Queixo Queixo de de Arzúa. Bueno. Xa está. Gustouche? Home, claro. E vamos meter un chisquiño ao forno. Bueno. Entón vamos facer unha carne richada, pois mira, ves que é un guiso tradicional, pero damoslle unha volta un pouquiño diferente, pero non super leva- bonita. Hai moita xente que lle bota a carne rechada pemento, por exemplo. Sí, tamén. Como Pemento Xulio, verde, sí. pero ti non lle botas, ti botas Eu de neste queixo. caso voulle botar queixo. Vale, pareceme boa E vou idea. nos meter así, Vale, vai así, veña, va. vamos ao forno. Canto tempo ten que ir ao forno? Por nada, isto que gratine solo. Nada máis. 8-9 minutos, Vale. témolo listo. Aí está, quentinho. Quero un galo. Aí está, un galo. Queres Un un galo, pavo, non un dame. pavo. Un galo, Veña, un galo. Está quentinho o forno,
É que eu pavos nunca tuve, pero galos sí. Bueno, pues un galo, xa está. A ver que fai Xulio, vamos con Xulio, veña. Bueno, pues mira... Xulio, véxote costa abaixo e sen freos, Por qué? Porque está ela moi motivada, sabes, ven como hipermotivada. Un niño, onde se ve un niño? Joder, en Galicia vense niños en todos os sitios. Eu fago carne richada tradicional. Xa, eso é verdad. Preocúpome de traer unha receta de hai 150 É anos. verdad, é verdad. E agora estou facendo unha guarnición dunhos pementiños. Que ben cheiran os pementos. Os pementos hai que ter simplemente con aceite fuerte e cuidado que non se queimen, que vayan dourando. Que e pasada. ter ansia de movelos para que non nos amargue ese... Bueno, a xente da casa... Que pasa aí, Begoña? Nada, fritín unhas berzas. A xente da casa ten que estar alucinando. Vamos preguntar a xente, mira como flipa a xente que nos está chamando. A ver, hola, que tal? Boa tarde. Manolo. Hola, buena. Estás aí, Manolo, sí, non? Sí, Manolo de Vigo, non? sí. Bueno, como estás? Ben, A ver, ti eres de carne rechada, sí, non? Salta-me o aceite. eu sí. Eres de carne rechada, gustache? Sí, a mí me encanta. Ves, encántache. Cal che ten así mellor aspecto das dúas que temos aquí, a de Xulio ou a de Begoña? A de Begoña. Bueno, Viches? por é Dios. normal. Menos A mal. de Begoña. Moitas gracias. Que sincero, caray. Bueno, supoño, Manolo, que quererás cartiños. Vale, a ver. A ver, vale, pois vamos alá. Quen fai niños de pataca? Niño de Pacata, Begoña. 50 euros que marchan directamente para Vigo. Aí estamos, niños de pataca de Begoña. 50 euros que marchan para Vigo. Manolo, moitísimas grazas, Igualmente. Nada, un bico gigantesco, gracias por chamar. Chao, chao. Chao. Adiós. Adiós. Xulio, que che falta? Que rápido foi, Begoña. Dixo Begoña, estaba mangado, Cago na leche. No, sabía, ben. Begoña, pero que estás facendo? Que me estás saltando todo. Non Que che- estás facendo? Por non quería interrumpirte, estou metendo unhas No, berzas pois xa a me estás fritir. interrumpindo. A ver, que Como queres fixeches? que o faga? Que marche. Estás fritindo berzas. Sí, estou fritindo unhas berzas. Mira, que interesante, que bonita. ¿Sabes qué parece? Mira. Algas. ¿Sabes? Quedan como Sí, algas. prova ahora. Podes comer? É un snack. Está boa. Alucina, En dos segundos. Boas, están boas, Sí, sí. Sí. Que ches queda para acabar a ti? Nada, eu sacar do forno cando me salga o galo Vale. e emplatar. Perfecto. E a Xulio? Mira, pois agora vou retirar un pouco do lume e vou botar un pouco de pimento doce e picante mesturado, vale? Pero non se pode queimar, non? Que non se queime, eso é. Claro. Por eso retiro do lume. Entendo Este que é para darlle un importante, pouco de claro. un toque de cor, un pouquiño picante porque está mesturado como che dixen, Boa, e un toque afumado. que pasada. Que pasada, A original, o que non leva é o pimento frito, vale? A original de Matilde. Eso é. Pero ti vas a incorporar tamén porque E vou nas incorporar receitas da porque, hora sí que claro, sí que leva. agora sí, e a min é porque me gusta moito o pimento A mí tamén me pasa. Entón- ves? A mí tamén me pasa. E agora, como ainda temos un pouquiño de jugo aí, vamos volver ao lume agora un pouquiño máis baixo. Pero iso só para untar o pan. Hombre. Está unha maravilla. Ai, vamos a preguntar ao público a ver que opina. Vamos ir hasta onde está o noso convidado, José Manuel. Creo que teño un micrófono por aquí. A ver, vou ir por aí detrás, José Manuel. Estalo pasando ben? Sí, Sí? Estás contento? estou A ver, contame. Como ves as carnes rechadas que están facendo aquí os cociñeiros? moi interesante. Sí? Sí. Así a receita, ti conocías a receita de Matilde, pero a outra que? A outra sorprendeu-me, está ben? Sí. A ver, si ti tiveses que escoller un así agora, sin probalo, solo polo que viches, cal escollerías? De momento non... José Manuel é duro, Vexo moi difícil para escoller así. José Manuel é duro. Vamos preguntar... É verdad, que me acabo de acordar dunha cousa. Chivaronme que eres un xenio das matemáticas. Bueno, Sí ou non? algo faz. Si tes que calcular, imagínate, canta carne tes que facer para 230 veciños, imagina, 230 por 15. 230 por 15, 3.450. No, espera, non sei se é verdad, pero só que a seguridade que o dixo merece o aplauso. Merece o aplauso. Merece o aplauso. Pero iso depende do que coman, Depende do que coman. Claro. Pero escoita, de verdad calculas así, eres unha calculadora matemática? Sí, depende da hora. Depende da hora. Amanhã mellor. Bueno. Escoita, eu creo que tes que ser xa, tente que chamar para a comisión de festas, polo menos para calcular, entendes, a cantidad necesaria de comida para a xente.
Xa me toca bastante. Ah, xa te toca. Xa te toca. Vale, vamos a preguntar aquí que ten tamén unha compañeira. Hola, que tal? Hola. Como está? Moi ben. A ver, que lle parece a vostede a carne richada? É de comela ou non? É de comelo, que pode comelo así. A vostede gusta? A mí sí, é de Julio. Está estupendo. Esta vai con Xulia, Esta non vai con Begoña, ti vas con Xulia, non? Eu vou con calquera, pero que sea mellor. A mí pareceme que no modo que está facendo Julio, que está facendo moi ben. Moi ben. Bueno, pois moitísimas grazas ao público que temos hoxe con nós, con un aplauso para o público do Voltas co Prato. Grazas por estar con nós. Vamos para lá. A ver, Mima, hoxe temos moitísimo público, O sea, teño que andar pasando así. Xulio, que? Viste Sí. tanta xente temos hoxe? Sí, un montón. Que pasada, Dá gusto. A ver, conta. Mira, Hola. ves, xa a cebola case se desfixo. E... Para, hai que sacar do forno, A ver, Begoña. Aí vai. Mima. Mira que bonita. Mima. Mirad os niños de pataca, Fixádevos os niños de pataca de Begoña. Que pasada. Con carne richada dentro, co queixo de arzúa. Vale, e ca pataquiña aí por baixo. Mira que bonito. Vale. Mira, isto colocámoslo así ahora. Hasta me dá pena perder o que queda na bandexa. Mira, e agora podemos facer isto. Ah. Un vou no tapar e outro non. E outro podelo deixar, Outro pode deixar así. Claro. E agora a caberciña, mira, colocámoslla. Mira que bonito. Ai, José Manuel, como vai estar isto? É un pouco de pimentón. E un pouquiño de pimentón. Así. E outro pouquiño nesta. Bueno, Listo. buf. Bueno, por favor, Begoña, deixa aí o teu prato, porque a verdad é que está moi impresionante. Xulio, hoxe creo que tes todas as de perder, Bueno, ti sempre igual. No. No, eu estou che dicindo polo que vexo. É máis aburrido, cañotas. Polo que vexo, polo que vexo. Despois, como diste, levar nas ventas. Ya, eso é verdad. Despois levo nas ventas, sí. Claro, mira que... Bueno, mira, pero sabes que podes Sin facer? florituras, pero mira que Sin carne florituras. hinchada, Sin florituras vamos a repartir cartiños. tío. Vale. Vale, pero Vale. sin florituras, vale? Vale. Veña, vamos alá. Con que acompaña Xulio a súa carne? 50 euros en xogo. Con cachelos e pementos, patacas e pementos. Como? Patacas e pementos. Moi ben. Chamen aí ao Voltas co Prato, hai 50 euros en xogo. Veña, José Manuel, chegou o teu momento. O momento cumio. Levántate e camiña cara a nós, por favor. Un aplauso para José Manuel de Silleda. Vente por aquí, José Manuel, vamos deixar aí a Xulio ao seu. Sí. Venga, e vamos á zona de probadores, por favor. Ponte aquí. Aquí, por favor. E tes que ir empezando a probar, tes que ir empezando co de Begoña, con ese niño de pataca que fixo Begoña. Espectacular, por certo. A min deixou... Sí, está bueno. José Manuel xa... xa fixo así, xa dixo... Vamos. Pero tesme que probar tamén o niño de pataca, tesme que probar a pataca, José Manuel. Vamos repartir cartiños. Hola, que tal? Boa tarde. Boas tardes. A ver, con quen falo? Con Lorena. De Mondariz, pode ser? Sí. Ai, Lorena de Mondariz. A ver, imagino, intúo que queres 50 euros. Sí. Sí, vale, pois vai a pregunta do millón. Con que acompaña Xulio a súa carne? Cachelos e pementos. 50 euros! 50 euros que marchan. 50 euros que marchan. Escoita, pareceume escoitar a alguén que tiñas por aí detrás, non? Sí, pode ser. Pode ser. Quen era? Meu pai. Bueno, pois dalle un bico tamén a teu pai. Gracias por chamar, vale? Gracias. Veña, chao. Adiós. Bueno, José Manuel está en tensión. Sacou hasta o pañuelo para limparse despois do que babeou comendo. José Manuel de Silleda está hoxe no Voltas co Prato. De Colmeiro de arriba. Abaixo. Outra vez. Xa posible. José Manuel de Silleda, despois de probar a carne richada edición Matilde de Xulio e a carne richada con niños de pataca de Begoña, quen gaña o a Voltas co Prato do día de hoxe? Para mí, a de Julio. A de Xulio. ¡Xulio! Gaño a Voltas co Prato deste martes. Moitísimas grazas. Pasáchelo ben? Sí. Sí? Bueno, alégrome. Xa es que vir outro día, vale? Cando que iramos. Bueno, señoras, dúas carnes richadas fantásticas como todas as tardes cociñando aquí no Voltas co Prato. Lembren que mañán volvemos, é pasado, é o outro, é así todas as semanas de luns a venres. Quedan agora coa actualidade da Hora Galega. Chao, ata mañá.